seleccionar parellas, concretamente nos concellos de Corbelle e Portozás. Petróleo aquí, seré de la nosa parella, no te que lexeu ese. Quero embarcar. Se no meu barco houvese praza, Rosa, eu tiña segura. Xa sabía eu que acabarías caendo. A cuestión é que hai que buscar unha parella para o concurso. Podemos organizar un ensayo xeral, que che parece? Vaime vir visitar unha tía miña. Estou algo preocupada. Preguntoume algunha vez, dixenlle que sí, que tiña mozo e... Ti crees que eu lle podo parecer a túa tía un mozo digno de ti? Esquece. Así que eu non podo andar ao mar porque vostede non o ve correcto. Non o vexo correcto. O mínimo é facerlle unha prova, non é? Larga o aparello. Moi ben. Pero que te ensinou a ti a largar o aparello co barco parado? Tía Mela, este é Xurxo. Eu son o seu mozo. Primeira vez, é normal que esteas nerviosa, pero logo colles o justo, saberás. Te fixéchelo moitas veces. Estes van ser os concursantes do Tequele Show. Aquí están. Dora boa. Dani e Antía teñen relacións sexuais. Eu, por min, casaba xa con ela. E quero ter 2 fillos, un neno e unha nena. Ti non quererás que falemos de mulleres? Sí. Se saben en Portosás que pasamos a noite xuntos no mesmo cuarto. Pitusa, xuntos pero non revoltos, Se quere gañar un soldo, que limpe cubertas. Senón, que marche. Merda, que este home non sabe nadar! Aguanta, Ramón! Ti para que quedaches hoxe con Antía? Para ir pescar, Andrés. Para ir pescar. É a primeira vez que vai, eu voulle ensinar. Mela, sabía que todo o noso era mentira. Sinto. Xa temos parella gañadora, a formada por Pitusa e Evaristo Currás. Deixa que embarque, señor Couto. Pero tens que traballar como os demais mariñeiros, Poesía e paixón. Iso é o que move o noso mundo. Son a nosa luz interior. Pero para que serven? Son o motor das nosas almas. E onde podemos buscar esa luz interior? Escuitado o voso mestre. El saberá abrir vos os ollos. Un momento. A ver, é que estades mal colocados. É que, claro, tiñades que parar moito antes e poñedvos detrás. Veña, recordad as posicións, vale? Senón, non sae ben. Mira, como se titula a obra? A alma do futuro. É precioso, xa verás. E o autor é un xenio, non me digas máis. Muller, non está moi ben que eu o diga, pero o texto levoume case 6 meses escribilo. E quedou... E tedes día de estrea? Pasado mañá. Vai estar todo o mundo. Non había estar. Vai ser un éxito. E os rapaces fano de maravilla, xa os ves, non? Que? Veña. Imos seguir, vale? Preparados? 1, 2, 3... Acción! Todos os homes son heróis. Todos os homes son artistas. Todos os homes gardan un anaco de poesía no corazón. Pois eu ainda non atopei a miña. Busca con fé. A forza da túa busca tamén é poesía pura. Non podo, mestre. Non sei quen son. Non sei para onde vou. Estou perdida. Iria, tens que botar un poquinho máis de emoción. Mira, podes vir ata aquí, perde a vista así no horizonte. Vale? E xa está. Veña. Que te parece? De medo. Ben.
Que vos parece? O petróleo prácticamente vai se converter nas pequenas vejas da Costa da Morte. Que che parece, Andrés? A min? Non sei, a min que non me gustan estes chismes. Eso é porque vostede representa a lei, señor Suís. Pero déixeme dicirlle algo ao noso casino. O noso casino respetará escrupulosamente a lei. Ay, chico, pareces un pelado de 5 años. Eso no ten chiste. Tampouco é que o faga mal, pero... Estou facendo de Robert De Niro, fajo cuspidinho a ele ou que? Impresionante, eh? Correal, o que? Que pasou aquí? Aquí nada. Miras, tío, vella que non lle dá un toque de vicio, de distinción de glamour ao local. Será, yo que ti queiras, pero era mellor outro flipper que tiñas, eh? Quen é Flipper? Flipper era o pinball aquel de darlle as bolas así, non? Ei, Curriolo, non irás comparar aquela merdiña co noso casino, non? Pero que dis, tía? Casi. Ti estás de acordo con esta manobra que fixes, tía? ¿Qué quieres, Mangui? Si esto es ser un casino de Las Vegas, habrá que empezar por algo, ¿no? Un kilo para a revolta do Cordal xa está. Xa está. Agora, 2 kilos para o restaurante Venus. Bueno. 600. Os 600 ben pesados. Ala, 2 kilos. Que? Robándolle os percebes, non? O que reparte queda como parte, eh? Ai, ben se nota. Ela. Xa protestaron 2 hoxe, eh? O da Marola e máis o do Venus, eh? É que teñen que dicir eses? Que o reparto non está ben feito, Evaristo. Que non lle chega a tempo nin a cantidade que dixeron. Pois que os vai coller eles, só. Ai, non. Coller non irán, pero se cadra cambian de proveedor, eh? Cambian de proveedor? Ai, si a mí si. Non creo, non? Tarasido estaba no Venus, eh? Tarasido estaba no Venus. Me cagina, ah. Se te que andar ese por aí, non? Se é capaz de todo, eh? Non ves? Andas toda unha vida traballando honradamente, chega un furtivo calquera e quite chupando a boca. Tens que facer, Evaristo, e adaptarte aos tempos que corren, eh? E como se fai eso, man? Montando un negocio como é debido. Queres te dedicar ao percebe? Sí, pois dedícate ao percebe, pero fai no grande. Ah, pero grande, ande ou non ande? Ande, home, ande. Oiches. Que? Se nos organizamos, neno, forrámonos. Oxe, todo é tele, non texto, é teletenda. Que é tele? Que quere dicir tele? Quere dicir a domicilio, neno. Eso é o que temos que facer. Percebes a domicilio. Isto do percebe non funciona así, Ladislao. Ai, non sabes ti como funciona, así che vai, non? Que si, home, que si, faime caso, Evaristo. Percebes a domicilio é o negocio do futuro. Dis ti, non? Dijo, eu, cando me equivoquei eu no negocio. Queres me dicir? Ti no negocio? Nunca. Ti no negocio nunca. Que si, home, son o rei da discoteca, o que eu se diga. O rei de que? Da discoteca. Bailarín ti, a ti non hai quen che mova da barra, neno. Pois xa ves. Ana, foches unha vez a discoteca esa que abriron en Cormese? No. Estás perdendo unha oportunidade boa de ver bailar o noso Travolta da Zona. Sobrevivirei. E non só se baila, Tamén é unha maravilla para, xa ves, a pesca do día. O que? O lijote, home. Naquela posta non se acaba o peixe. Peña Mangui menos lobos. Mangui non dixo unha mentira en toda a súa vida. Non, nin Mangui nin ninguén neste Ala. lugar. Isto é un templo da sinceridade. Que che queda, petróleo? Hasta logo. Hasta logo. Aburiña, Ana. E acordádevos de que mañá temos ensaio ás 5. Que? Que che pareceu? O que? A obra? A obra. Esta obra. Non che gustou? Non. Se che teño que dicir, a verdade non me gustou. Pero a ver, por qué? O ton non me convence. Non sei, non podría ser un poquinho máis explícita. A ver, un mestre descóbrelles
a forza social da poesía a un grupo de rapaces. Non é así? Pois sí. Non che gusta? Por favor, Xurxo, é aburridísima. E eses traxes grises que lle puxeches? É unha fábula político-social, Berta. Será, pero é unha fábula pesada. Non podíades representar unha obra xa escrita? Pensei que era mellor unha original. Sí, claro, original túa. E de camiño alimenta o ego diante dos rapaces. Non é iso, ó. E logo que? É unha cuestión didáctica. É o tipo de teatro que os rapaces deberían coñecer. Mira, nós na universidade... Vos na universidade? Poida que tiberades estómago para aturar iso. Pero eu aseguro que os rapaces de Portozás non o teñen. Que? Aí, equivocaste. Os rapaces están encantados. Que noxo de obra, miña nai. Odio os traxes grises. Cala, ti non é discípula desorientada. E eu, que son a discípula preguiseira. As tonterías teño que soltar. É que Xurxo escribiu unha obra de teatro sin moito aquilo, entendedes? E os personaxes xa O nada. mestre e os seus alumnos. Non se sabe cales son os máis idiotas. Impresionante. E os diálogos, longos e pesados. Eu teño un monólogo de 3 páxinas. E a ti? Haber outro máis divertido. A min está me dando vergonza. Meus pais van a vir ver. Vai ser un corte. E se falamos con Xurxo? E que lle queres dicir, ó? Que esta obra non nos gusta, hai que buscar outra mellor. Podíamos intentalo. Non creo que acete. Ele está feliz que a súa obra mestra. Sí, pensará que vai para escritor. Pois eu non penso facer o ridículo diante da miña enteira. Ei, estou pensando eu que podíamos facer unha cousa, O que? Algo para non ter que pasar por todo isto. Non? Evaristo, mira. Tes un mangueirazo e listo. O vehículo de reparto. O perse móvil, Ela, tampouco, vella, pero para comezar ben vale, non? Ola, a ver. Pois non ten mala suspensión, Non, non. A ver, pon a pucha. Que? Tachán. Impecable. Pero, dixo eu, non debía dicir Percebe Express, non? Que va, é moito mellor expreso. Aí sí. Como o tren. Porque se é Percebe é expreso, non é? Sí. Parece que vas máis rápido. Se gusta así a ti... A mí gusta así. Está ben. E a propaganda que tal? Xa fixen as fotocopias, repartinas pola vila, toda. E os pasquíns terán a nosa cara, non? Pero que van ter a nosa cara coa cara que temos nós, home. Aí ten razón, cara temos abondo, Non, puxen un Percebe cunhas rodas debaixo, que tal? Percebe cunhas rodas debaixo. Ela. Vai parecer o Percebe piloto. Pero non está mal, Non está mal. O que me mola máis é que nos confundan cos da comida de fast food, Que non é fast food, é fast food, Evaristo, entendes? É a traducción literal de comida rápida. O que te dixes? Pero nós aquí somos máis de comer a modiño, saboreando. Ela. Saboreando aquelando cada pinguiña que de mar que cospe o Percebe. Si tes razón, nós de comida rápida non somos, non. Non. Era que nos faltaba agora a nós, ter que andar comendo hamburguesas e merdallada desa, Ei, podíamos poñer, que che parecía, unha hamburguesa superada polo noso Percebe, que? Iso gustame moito. Sí? Pois o primeiro de todo é ir á radio e facer ali unhas cuñas publicitarias, veña. Pois só a radio xa vou eu, que teño un ansia por empezar, me que... Temos que pensar un eslogan, algo impatante, algo... Se me ve a miña nai aquí de empresario, me cae, Xa sei, Percebe Expreso, aí queda eso. Está ben, pero non acaba de estar, Non? Non sei, Percebe Expreso. Algo mellor, algo... O que che pongo... Non, o do carallo teso non, non pode ser. Non. Esquece, non. Tens razón. Percebe Expreso. Vale, xa se nos ocorrerá algo polo camiño. Veña, puxa aí, dale. Vai, Puxa, dale. Pero mirade que maquinaza teño, che. Que son 20 pesos para vos. Que son 20 pesos para un xuiz. Que non. Andrés, eu teño que pagar o barco e podemos tocar unha millonada, che. Que non xogo nunha come cartos, petróleo. Pero por que non xo? Porque non me gusta. Que xogue mango, eu que sei. A min directamente non fan gracia estas máquinas, eu prefiro a de bolas, A de bolas non me rompa las bolas ca de bolas, manjo. Ai, pois xoga ti, papi. Ai, xoga ti, papi. Onde vai o negocio, mami? Bos días. Bos días, Pitus. Hola, Pitusa. Señor xuiz, esquecíme de lle dar este documento. Non sabía que tiñas máquina, petróleo. Teño, muller, pero como se na tivera. Non me digas nada porque mañán mesmo xa ordeno que leven de aquí e acabouse, morro conto. Pois mira,
daquela dame cambio. Xa que a levan mañán, vou aproveitar. Vai xogar? E non vai xogar. E hai de tocar ben cartas. Non sei, a verdade é que hai unha chea de tempo que non teño diante de min unha máquina deste tipo. Como deste tipo? Sí, destas, as de fruitas con avances. Xa quedan poucas. Agora son todas con ruletas, avances múltiples, dobrou nada. Parece que sabe bastante destas máquinas. Non, que va. E a estrea da obra titulada A alma do futuro será pasado mañán ás 7 da tarde no Salón de Actos do Centro Escolar. Alí estaremos. Os rapaces levan semanas ensaiando duro para esta estrea. Pasado mañá, teatro en Portozás. Que hai? Viña por unha propaganda. Sí, e de que? Aí tes. Tens que ter cuidado ca pronunciación, Non é express como as potas, é expreso como o tren, entende? Tranquilo que sei ler. Home, Currás. Que hai? Impórtache. Propaganda do señor. Que queres por unha cuña? Un anuncio, sí. É ben pronunciada. Eu marcho. Aí vos queda. Por que non lle fas ti? Porque eu non estou de humor. A este que lle pica, metió os dedos un enchufe ou... Polo menos. A ver como é o texto da cuña. Hai no que facer ben, Falo ti, non, Chana? Non hai outros microfonistas por aquí? Que? Ti és bo rapaz, Roxo, pero... Non sei se o das feito, Sabes que che dixo? Faino ti. É o que estaba pensando eu. Mellor que a min non vai facer ninguén. Evaristo, o locutorio. O locutorio. Aí onde o micro. Fala un pouco para regular o volume. Falo. Paula. Roxo. Evaristo. O máis listo. Empeza dunha vez coa cuña, Evaristo. Vale. Señora, polo que vale o seu peso, iralle a casa o percebe expreso. Quedou ben, non? Non me gustou o de señora, Porque igual tamén hai algún señor que quere. Faga outra vez, Que? Esta é ou non é a mellor obra deste século? De onde a sacaches? Ei, nada de trampas. Escribín eu, polo branco. Pois sí que está ben. A ver, vamos pasar ao principio outra vez. É mil veces mellor esta obra que a do colexio. Porque son un fenómeno. Pois non o dixes de broma. Nunca pensei que escribiras tan ben. É que é cousa de práctica. A min gústame escribir cousas, pero sen ser da escola. Da escola non. Pois a ver, veña, empezamos. Eu entro e digo, rapaces, non o ides creer, un ovni acaba de aterrar na leira de Toñito. Moi mal, Iria, moi mal. Entendes? Moi mal. Ten que ser con máis carácter. O qué? Máis carácter, máis forza. Recorda que ti vas ser a xefa da nosa banda. Entón, tens que falar con máis forza. Pois a ver, veña. Tíos, moved o cu. Un ovni acaba de aterrar na leira de Toñito. Falo en serio, Moi ben, Iria, moi ben. A ver, o seguinte. Loite. Pois os cartéis quedaron ben, non? Os cartéis quedaron. E o aquela... A propaganda do radio quedou mellor aínda. Pero este negocio dos percebes a domicilio non funciona, Hai que darlle tempo, non? O tempo tiña que cambiar, porque con esta calma chiche non imos a ningún lado, meu. Teléfono, Evaristo. Non. Collo ti. Eu? Por que vou coller eu? Porque eu son o socio capitalista, ti o socio industrial, e o socio industrial é o que ten o teléfono. Ajá. É así? Xa sabes o que tens que dixer, non? Home, claro. Aquí, Ladislao e Evaristo, pido o teléfono, digo, os percebes a listo. Non. Sí. Sí. Temos abondo, sí. Cantos quere?
Saca mandei, home. 10 kilos. Home. Ajá. 10 kilos e deixollos a 4.000. Sí. Si os paga man, Claro, claro. Pois dá 10 kilos por aquel, por 4. 40. Dá 40.000. 1.000. Sí, moi ben. Xa vou pitando para aí. Home, no aire, Ala. Un pedido, non? De 40.000, meu home. Un pedido de 40.000. Que ben. Voulle pesar 10 kiliños ben pesados, Ei, Que? ben pesados, Xa me si, puño máis, puño menos tanto. Diso nada, agora somos unha empresa, Evaristo. Boa. Pero non protestou nada polo preso ni nada, Boa. Ainda lle podía poñer 5.000. Ladislao, é unha bicoca isto de ser empresa, Home, claro, este é o primeiro pedido, Nada máis que fixo empezar este. Aparta, Cereixa, e deixa a vila que ten que vir. Aquí vai. E aquí chega. E van 4 veces, Pituxiña, 4 veces. Canto le bajará gañado xa? 2.000 e pico. Pero aquí non jañas, Manjo, e acumulas. Acumulas para perder, chica. Está caladiña lindiña que tías jafe de todo, Non hai gafes, estou lanzada. Ten cuidado, Pitusa, que a sorte é moi inestable, chica. Veña, bonita. Deixa vir as túas amigas. Vai cambiando, petróleo. Estás a bondo aí. Claro, é un barco. Bon a bordo, que se trae algo do barco? Pero vai a pingo o barco, Palo será, hasta logo. Hasta logo. Non deberías parar, Pitusa, agora que estás gañando, chica. Cando debes parar é cando vas perdendo, non cando vas gañando. Ana. Hola, Mangui. Hola. Traballas hoxe na radio lá? Están Paula e Chano e ben chegan. Ajá. Bueno, hasta pouco saímos. Temos que cambiar aí un par de pezas no motor. É eso. Non tedes medo? Medo a qué? Cando saídes ao mar, non tedes medo? Ah, medo nós. Que va. Únicamente cando traballamos polas terriñas, cando hai moito temporal ou así, pois, máis que medo é respeto. Eu nunca pasei ningunha situación na que sentira medo de verdade. Medo de perder a vida, digo. Pois mellor para ti, Ti crees? Xa. O mellor é necesario arriscar de cando en vez para que a vida teña máis sabor. Pois mira o que che dixo. Como che leve un golpe de mar da cuberta, o mal sabor ese non che quita ninguén, O sabor a sal, dixo. Sabor a sal. Iso tivo gracia, Mangui. Sí? Sí. Mira, Chan. Mangui, ven aquí. ¿Qué? Dame un bico. ¿Qué? Que me das un bico. De verdad, é que non teño tempo, en serio. Veña, muller, só un minuto, vale? Quero que vexas outra escena. Fito, empezas ti, veña, a escena do soño. Empezamos, non? Vaite, monstro. Déixame soñar. Déixame soñar. Nunca. Nos soños dos homes está a semente do inferno. Nos soños está a salvación. Non queda outra salvación que renderse. Nunca. A forza da esperanza é a nosa alma máis poderosa. Mira, esperad un momento. Decidme unha cousa, pero de verdade, A vos isto non vos parece... non sei... un pouco confuso? Como que confuso? Sí. Nos vémolo clarísimo, non? Home, clarísimo, clarísimo. Aí o tes? Pois eu non o vexo. Muller, será que non estás moi afeita, Afeita aquí? As homilías ou aos pesadelos? Oye, tens que poner algo da túa parte, Berta. Este texto precisa dunha segunda lectura. Mira, Xurxo,
Eu non quería ser moi dura contigo, Veña, pero veña, dío. Unha crítica constructiva sempre está ben. ese é o problema. Non hai nada constructivo que dicir da túa obra. Pero tan mala che parece? Mala non. Peor. Sinto. As cousas son xa así. Vémonos despois. Hasta logo, rapaces. Seguide ensaiando, que veño agora. Vale? Pobre Berta, non me extraña que se aburra. Veña, vamos a aproveitar para ensaiar a nosa obra. Veña, aí, Rosa, vale aí. Facemos a escena da masacre. A da masacre? Sí. Vale. Veña, é o segundo ataque dos marxanos. Estamos no centro de defensa da terra. En paz a Siria. Espera. 5, acción. Agora. Temos que tomar unha decisión. Os aliens van tomar as cidades principais. Non queda outro remedio. Contraatacaremos. Queren estar killer? Sí, señor. Dirixe a ofensiva. Gracias, señor. Estes cabróns verdes van saber quen somos os humanos. Muy ben, muy ben. Ajá, 13 kilos, non? Ajá. No, ningún problema. Ala, hasta luego, amigo. Sí, percebes preso. Ajá. No, 15 kilos. Ajá. ¿Para dónde? Muy bien, muy bien. Sí, seguro. Hasta luego, mijo. ¿Qué hay? Ey. Tengo bicoque, Mira para aquí, mira. Por unha vez, ocurriu-se unha boa idea, Non sabe lo mellor, Que? Empezan a chamar de fora. Ai, sí? Sí, mira. Non sabe o restaurante que hai ali na Costa da Mota, despois da gasolineira? Sí. 15 kilos, para mañán. 15 kilos para mañán. Virxe do Carme, pero é moito para se ver para mañán, Sí, non? Xa o pensei eu, se cadra temos que comprar máis material, ver isto. Comprar o que, ti? O que recollan outros percebeiros da zona e xuntalo aquí. Non vas coller ti 100 kilos por día. Non, eu non dou abasto. Pero había que conseguirlos baratos, E venderlos caros, estrategia empresarial. Aí está. Eu levo con esa estrategia toda a miña vida, nunca os vendín baratos, Ben sei, pero agora és un profesional, non como antes que eras un amateur, Antes tamén a meter. Amateur non, amateur, Evaristo, amateur, de francés. Pode ser, non che dixo que non. Sí, percebes preso? Ajá, é para ti. Pois Pitusa, que dará de pasar polo xulgado non apareceu. Como ia aparecer? Se estivo ali pegada a máquina hasta que cerramos, como hipnotizada. Pois é difícil de creer en Pitusa, Xa, a mí tamén me resulta raro, pero ali estaba. Preguntalle a Petróleo. E xogando como unha posesa, casi sen respirar. E falando cas froitas. E perdeu moito. Ao principio gañaba, pero logo perdín a conta. É que foron moitas horas xogando. Está me empezando a preocupar, Ti crees que Pitusa é adicta ás máquinas esas, Andrés? Home, non sei, pero polo que dis compórtase como unha ludópata. Bos días. Hola, Pitusa. Hola, señor xuiz. Belinda, tes cambio? Sí. Pitusa, podemos falar un momentiño? Sí, un segundo. Si, será un momento, Falamos, Claro, vou botar unha partida e xa estou con vostede. Xa, pero que eu teño que marchar por xulgado. Ven comigo e falamos ali. Pois, vai indo vostede, que eu xa vou agora. Vai indo, logo vou. Vale, ata agora. Ata logo, Belinda. Ata logo. Estás ti embalado de todo con eso de Ana, pareceme a min. Non che dixo lá, que foi ali mesmo. Ali bicoume así, sen máis. E tío velliña, que és unha velliña pensando no gran salto do día. Quero ir ao gran salto. E o peixe máis grande de todos onde estaba? Aquí, en Porto Santo. Mira que manda carallo, que non ia dicir? E que, neno? Foi un bico e que nada máis, un ovo vai? Bico sí. Me bailo non houbo, pero houbo bico, É que ben me sou boiches. Se vexo en Barrena de todo, Barrena? Alá, namorado, pillado, colgado, collido de todo, che. Pois mira, non che dixo que non me gusta porque me gusta, para que che vou dicir que non sea que sí. E ela que? Non che dixo que foi ela que me bicou? Bicouche de repente, lá? Ela ia me pedir permiso lá. As tías como Ana non piden permiso a un tío como a min, Saque de aí. Marchar na procura de terras novas. De xente que, como vos fixestes, reclama o dereito a pensar e a sentir.
Adeus, amigos. Bravo. Bravo, moi ben, rapaces, moi ben, bravo. Bravo. Que? Gustoulle? Sí, está moi ben. Bueno, sinto, pero teño que marchar, teño moita presa. Pois nada, vémonos mañá. Como? Mañá a estrea de obra aquí no Salón de Actos. Ai, onde terei a cabeza, tes razón. Bueno, mañán aí estarei, representando ao Consello de Portosás. Mira, Xurxo, é que invitei a estrea unhas personalidades e, bueno, como isto patrocina o Consello, eu quería que... Xa sei todo, alcaldesa, xa sei. Non se preocupe, pode estar tranquila que a representación vai ser o orgullo de todos. Xa sei, pero quería cho ir, bueno. Marcho que teño que ir ao único. Rapaces, adeus, e a seguir así, Eu tamén marcho, e recolledme todos a irdes, Vale? Veña, ánimo que somos un equipo bárbaro. Menos mal que marcharon. Veña, apurando que non temos todo o día, Veña. Eso sei todo. Pois eu non o teño tan claro. Pero se ti é a protagonista. Non é eso. O texto sí que o sei, pero cambiar a obra. Que queres facer de Xurxo, non? Está tan ilusionado. Pois que vai despertando, e así non escribe tanto lixo, Non sei, Fito. A túa está moito mellor, pero a dele é del. E se a cambiamos vai a disgusto, non? Que? Tedes preparada outra obra? Ala, agora sí que cagamos. A culpa non é nosa, a culpa é de Xurxo e da súa obra. Xa, Fito. Ben sei do que falas. Non vos gusta. Pero ti víxila. É horrorosa. A Fito escribiu unha fenómena. Sí? Sí. E de que vai? Son un comando que ten que loitar contra os marxianos, son. Queres ver unha escena? Sí, encantaríame. Pois veña, vamos a ensinar a Berta o que é o verdadeiro teatro. Veña. Veña, aire, Isto para. Percebes preso, díjame? Ah, hola, papá, sí. Non é un negocio novo, unha cousa... Sí, home, cando queiras. Xa sabes onde estamos, non? Ala, ata logo, papá. Chamou meu pai. Diz que vai vir mañán, que xa ouviu falar do noso negocio e que... Tes ti. Que botero. Mira pa aí, Que pasa? Xa estamos. Xa estamos apañados. Un paro biolóxico de 3 meses, meu. 3 meses. Estes da Xunta, cando se poñen nese plan, non hai quen collón percebe, Pero non hai empresa que resista 3 meses en actividade, Non nos podía ir mellor. Me caji no quechu. Tamén é mala sorte, me caji no quechu. Ala vai o aquel económico, a fregoneta nova, todo. Que desgracia, María Santísima. Tens que ter cuidado. Cuidado, de que? Tens que ter cuidado que é unha muller, e tolean a que é a misión que teñen elas na vida, tolear con nós. Non me voy. Ou que? Já estou vacinado, dame. Chu. Mira quen che ven aí, Ana. Leos mi tía trae esto para o salto. Leva para o salto, vecinos. Que remedio, neno. Hola. Hola, Mangui. Quería falar contigo. Cando queiras. É sobre o de onte, xa sabes. Creo que non o debín facer. Pois eu creo que sí, Non, Mangui. A verá, que che pasa? Nada, que non nos vai dar máis que problemas. É mellor que esquezamos o tema. Dis ti? Sí. Eu creo que me vai ser un pouquiño difícil, Pois é moi fácil. A verá. Onte dasme un bico. E hoxe disme que o esqueza. Iso é. Que me estás dicindo? Que non vai pasar nada máis? Iso é. E que pasa, logo? Cheira mo lento ou que? Non é nada diso, Mangui. Pois xa me dirás ti o que é, porque eu non o entendo, Ana? Que non hai nada que entender. Como que non? Eu creo que sí, Foches ti que me bicou, non fun eu. Xa o sei, é que non ten sentido. Faime caso, anda. Esquece ese bico e punto. E punto. Punto final. Sí, punto final. Eu non son ninguén para aconsellala, pero é evidente que ten un problema, Pitusa.
Gracias pola súa opinión, señor xuiz. Pero eu creo que non teño problema ningún. Bueno, se non o ten xa, vai no ter. Ai, sí. Sí. Se segue xogando así, sí. Se perdo, sí. Pero se gaño, non. Pitusa, por favor, os dous sabemos lo que é a ludopatía, non? Ludopatía. Que exageración, señor xuiz. Eu non son adicta ao xogo. Pois perdoe, pero ten todos os síntomas. A xente non empeza a xogar así dun día para outro. Que quere dicir? Que isto non é de agora. Vostede xa tivo problemas co xogo, verdade? Ese non é asunto seu. Poida que non. Pero a ludopatía é unha enfermidade moi grave. E vostede ten síntomas dunha recaída na adicción. O que me faltaba. O xuiz metiuse doutor. Pitusa, por favor. Entenda que o único que quero facer é axudar... Xa son grandiña para cuidar de min mesma. Que quere facer? Prohibirme que xogue? Non, eu non lle podo prohibir nada. Pero gustaríame que entendera que quero axudala, de verdade. Non imos volver a falar desto. É moi desagradable. Así que vai seguir xogando, non? Mentre sexa legal, sí. Hoxe chegou tarde ao xulgado. É a primeira vez desde que estou aquí. Fui un despiste. Pídolle desculpas. Pero sabemos de quen foi a culpa, non? Se non necesita nada máis, teño moito que facer. Pitusa, non me gusta nada como está tomando isto. Se cadra vostede ten razón. Teño un problema. Estou deixando que demasiada xente se meta na miña vida. Pitusa, por que non quere entender? Vostede manda aquí, no xulgado. Fora, non temos nada de que falar. Entende? Nada. E non o quero repetir. Como queira. Adeus. Pois a hora de Xurxo é insoportable. Sí. E os nenos ocorreuselles preparar outra. Outra obra? Como cho conto, sí. Fito escribiu unha enteira e van a facer no sitio da de Xurxo. Pois esa obra era moi importante, Moi importante, muller. É unha cousa de nenos. Deso nada. Está patrocinada polo Consello. E ti xa sabes como é Celia para esas cousas. Sí, ben sei, unha exagerada. Que non. Que dis que invitou a non sei que cargos da Deputación. Non me digas. Que sí. Van facer unha estrea por todo o alto. Levan traballando non sei canto tempo no salón de actos, aquilo parece un teatro. Hollywood. Non é para tanto, casi, casi. Non, digo o de Hollywood pola obra. Pero por que? De que vai? De que vai? De marcianos. De marcianos? Sí, o que oyes. Hola, Iria. Hola, Berta. Que tal? Mamá, xa sabe lo da nosa obra, non? Sí. Estou un pouco preocupada. Eu tamén. Ti crees que lle daremos moito desgusto a Xurxo? Ai, non. Seguro que sí. E sobre todo vai levar unha sorpresa. Pero a ver, tan mala é a súa obra? Eu sempre digo a verdade. O meu corazón non me deixa mentir. Ai, vale. Non fai falta que te poñas tan afectada. É un anaco da obra de Xurxo. Ai, sí. É todo así. Pois a ver agora o que facemos. Se facemos a obra de Xurxo, imos quedar en ridículo. E se non a facedes, vais enfadar moito. Mira, ti non te preocupes, Iria. Que sorpresa ha de levar, pero xa verás como lle gusta. Seguro. Sen medo, Sobre todo sen medo, vale? E facedio con convicción, Oiches, non, Iria? Sen medo, Que? Xa tedes todo preparado? Hola, Berta. Sí, Hola. xa a casa está. Pero ti que traes aí? Onde? Ese pano amarelo. Pero ti non sabes que é a cor da mala sorte no teatro? Como se che corre traer algo amarelo o día da estrea, Berta? Así que acorda mala sorte, non? Mira ti para aí, ó. Pero eu de ti non me preocupaba, Este rapaz non che falla. Iso dillo a Molière. A Molière, por qué? Molière morreu en riba dun escenario levando un traxe amarelo. Por iso dá mala sorte. Ainda que a ti non che queda nada mal, Todo hai que dicilo. Mira, eu de ti sentaba aí, desfrutaba da obra, porque con estes actores está todo a salvo.
Xa veremos. Iria, arriba ese ánimo, vale? Berta ten razón. Todo o que fagades estará ben feito. Todo. Todo o que fagamos, calquera cousa. Sí, calquera cousa. Veña, a obra é vosa, vale? Se vos esquecedes de algo non pasa nada. Veña. Vou sentar. Moita merda, como dicides vos. Ei, espera un minutiño. Mira, quero que vexas. Escribín así unhas liñas para introducir o espectáculo. Unhas liñas ben gordas. Sí. Mira, di así. Donas e cabaleiros, bla, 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 bla. É unha obra que reflicte un sentir eterno que supera o salto entre xeracións. Que? Que te parece? Que me parece? Non sei. Que a obra é tan eterna que incluso é universal. Case se podería dicir que serve aquí tanto como en Marte, sí. Marte. En Marte? Sí. Ala, moita sorte, Que non me cabe na cabeza, me ame. Ten que vir os da Xunta a metelo na nariz a Portosás. Paro biolóxico, paro biolóxico. Iso non hai que non, Evaristo. Iso faise para protexer a especie, fora. A especie se protexe soa. E nós que? Agora quedamos no paro biolóxico tamén. Porque isto... Que lle vas facer, home? A orde da Consellería dio ben claro, xa liches, non? Xa. Pois así é a vida do percebeiro, Ladislao. Cando non veñen do mar, veñen da terra. O que? Os golpes, meu amigo. Creo que ainda podíamos... Ai. Se estás pensando neso de saltar a prohibición, esqueceo, Que non ia saber, Que non, home, que non. Faise o paro para protexer o percebe, é polo ben do percebe, xa está. Será. Pero tamén agora teñemos este choiño, me ame. Bos días. Teño que falar con vos dous. Aló? É sobre Percebe Expreso. Unha idea interesante, sí, señor. Gracias. Pero tamén unha idea desaproveitada. Veredes, estas cousas hai nas que facer ao grande, con investimento, con medios... Un amigo na Consellería. Sí, e eso tamén. O que vou. Quero vos comprar o negocio. Papá, non ves que xa non hai... Ai! Compralo. Iso quer dicir que pagarías cartos por ele. Claro, eu quedo coa marca. Contrato percebeiros, entre eles ti, naturalmente, e implanto o negocio de reparto pola zona. Non sei, Pero se para vos é negocio redondo, que falas? Ti que perdes, currás? Nada. Eu pago só polo nome, pola marca. E canto pagarías? Evaristo, que é... Sí, cala, Ladislao. Pois, digamos, $500,000. O que, $500,000 por unha marca, papá. Ti sabes o que pagan en Estados Unidos por unha marca registrada? Será $500,000 para cada un. Non te pases, rapaz, non te pases. Quietos, non discutades, Deixámolo nun por os dous e xa está. De acordo. Desde agora son o dono de Percebe Expreso. Aquí che vai a ben, Couto? Ala. Ao final vai ter razón, Andrés. Esta muller Pituxiña está é medio adita ao come cartos este. Leva moitísimo tempo xogando. É preocupante. Moitísimo tempo e moitísimos billetes de 1000. Belinda, dasme cambio. Pensei que tiña máis cartos. Pois casi mellor, non? Porque mira que xogastes a bondo hoxe, non? Non o sei. Dimo ti. Levas conta do que xoguei? Non, descúlpame. Mira, Belinda, podíasme deixar 1000 pesetas. É que quedei sen cartos. Sinto, Pitusa, é que xa son moitas veces. Pero devolvochos mañán, en serio. Pero é que non é así, Pitusa. E logo que é? Que sodes? Da brigada antivicio? Non. Por favor, Pitusa. Non sei para que pondes a máquina no bar se non lle deixates a xente que xoga con ela. Pituxiña, é que é un pouco tarde xa e ti levas xogando unha morea de tal e xa tiñas que estar no xorgado, que sei, non? Que queres, meterte no meu horario agora? Pituxa. Ben, está ben. Xa estamos como nos vellos tempos. Pero que vellos tempos? Non é cousa túa. O café invito cheo, vale? Moitas gracias. Sodes moi amables. Pitusa, fai o fogo. Incluso parece que lle cambiou o carácter. Esta muller está como un lugués que coñecín, non? Que o tipo tiña un casino en Macao
E a Lucina? Papito, Mami, podo che pedir un favor? podesme pedir 20 favores. É algo chiquitico. E non sería mellor que me pedieses algo así un pouco grande? Non. Que non me contes o tipo ese de Macao. Sexa como sexa. Non quero oír a historia, vale? Que hai, Ana? Hola. Xa me contou Chano o teu con Manjui. Que che dixo exactamente? Que vos viu xuntos. Xa, e que? Non, nada, só quero saber o que está pasando. Só de los meus amigos, non? Pois non pasa nada. Pois eu creo que el non opina o mesmo. Tanto che importa isto, Paula? Pois mira, sí. Non quero que lle fajas mal a Manjui, vale? Tranquila, que non a ser pa tanto. Mira, tía, non che entendo. Sabes de sobra que non che interesa a Manjui, por que lle faz isto? Porque me apetece. Botaba de menos alguén que me bicase. Pois non lle fajas pensar o que non é, por favor. Que saberás, tío, que pensa el. Ana, non se pode xogar así coa xente, tía. Ai, non. Ten gracia que mo digas ti. Por que dis eso? Fixen eu algo parecido, acaso? Non, claro. A ti, Chano, non te interesaba en absoluto. E xusto no momento en que todo mía ben con el, apareces ti e quitasmo. E que pasa? Eu non obriguei a que che deixase. Sabe tomar as súas propias decisións. Pois iso. Eso que? Que eu tamén tomo as miñas decisións, así que o meu con Mango e cousa del é máis miña. E xa, para rematar, queríalles dicir que os rapaces traballaron moi duro para entender e para transmitir os valores deste texto. Valores como a sinceridade, valores universais como a importancia da poesía. E máis nada, espero que lles guste. A invasión alienígena empezou! Pero que invasión alienígena nin que farrapo de gaita? Que fa? Membros da comisión, hai malas noticias. Unha nave extraterrestre acaba de aterrar na leira de Toñito. A invasión empezou. Agora hai que loitar contra os agresores. A comisión está segura de que son marcianos? Elo, son verdes. Hai que atacar! Pero que pensa facer? Organizarei un comando de resistencia alienígena. E non é mellor negociar con eles? Señora, co debido respeto, meu pai ensinoume dúas cousas. A primeira, non negociarás con ninguén que sexa verde. E a segunda? A segunda, dispara primeiro e pregunta despois. Meu pai era un gran homo. Ajá. Aí tes, papá, un documento privado. Desde xa, é o dono oficial de Percebe Expreso. E aquí tendelo cheque. Non me gusta deixar as cousas a medias. Deixa xa o jardo eu. E agora a traballar. Tende a lista de pedidos? Temos. Sí. Tamén temos a documentación aquí. Tamén. Que documentación? Uns papeliños que chegaron da Consellería de Pesca. A ver. Agora non te vas mellor mirar, joder, eso non xa verá tempo, dixo eu, non? Home, eu prefería... Preferimos ir a de petróleo, hai no que celebrar. Sempre é mellor celebralo, non? De acordo, tempo terei de empezar a traballar. Si, non se queda nada. Con permiso. Que ocorre? Deulle cartos e petróleo. Quere que lle preste? Non. Pódolle. Non é iso. É que vostede tiña razón. Xa. Son unha ludópata, unha adicta ao xogo. Pódolle contar algo? Sí, por suposto. Sente. E con toda a calma do mundo, Pasou hai 5 anos. Xa tivera problemas, non? Si, empecé a xogar ao bingo con as amigas. E cando nos quixemos dar de conta, non o podíamos deixar. E que fixeron? Buscar axuda. Un psicólogo e unha asociación de ex-ludópatas. Custounos traballo,
pero seguimos adiante. E despois diso, como se lle ocorre xogar outra vez? Non sei. Supoño que porque pensei que o controlaría. Por menos xa deu o primeiro paso. O máis difícil, supoño. Non se preocupe, hein? Imos axudar entre todos, xa verá. Gracias. Ainda conserva o teléfono daquela asociación? Sí, teño aquí. Pois que lle parece se chamamos agora mesmo? Galicia é perfecta. É o mundo que levamos buscando desde hai 4 millóns de anos. Pero non podes quedar, ó. Non podes fuxir do teu mundo, entendes? Eu tamén fui un emigrante, Por certo, ses galego, por que te chamas Star Killer? É un alcume. En realidade, eu chamome Santiago Lema. Está ben, Santiago. Nunca vos esquecerei. Moi ben, esta era a derradeira. O planeta xa está libre de marcianos. Ti pensas que alguén nos querá se llo contamos? O dos marcianos poda que sí, pero que escolleran Galicia para vivir... Por que non? É tan difícil creer que Galicia sexa o mellor país da galaxia? Ti sabíalo, non, si? Sabía, sí. Pois xa falaremos despois. Mira, creo que te chaman. Xurxo, non estarás enfadado, non? É que xa a tiña escrita, xa sabes, non? Pero escribichela ti. Sí, perdón. Pois nada, quero lles pedir un último aplauso para o autor do texto, o dramaturgo con máis futuro da galaxia, Fito. Xa estamos, agora que? Por que estás enfadado? No, ti dime o que me tiñas que dicir, va? Mango, eu non fixen máis que dicirche a verdade. Claro, ti tes verdades de mañán e máis verdades de tarde que sí. Tamén teño verdades de noite. Que queres dicir? Ven aquí. Xuroche, eu non te entendo, Ana. E que hai que entender? A ti! Parece que teña o compás variado. Tanto vas para norte como para sur, como marchas, ves de volta, non... Moléstache? Claro que me molesta, Ana. Mira, onte mesmo dixeche... Eso, que non querías saber nada de min. Iso foi onte. Xa, e mañán que? Mañá xa veremos. Xa veremos, non, eu así non xa, joder, Ana. Mango, espera. Por que non intentas pasalo ben hoxe, no sitio de estar pensando que pasará mañá ou pasado mañá? Pero é que eu así non o paso ben, Ana. Non podo pasalo ben, entendeo? Queres apostar algo? Listo. Acabou o conto do come cartos. Mañán veñen a buscar e vía con ela. Por mí non o tes que facer, Petróleo. Parte da miña cura é aprender a convivir co xogo sen volver caer nel. Xa, muller, pero eu que sei, non o fago por ti. Ainda que ti prácticamente era a única que xogaba. Fago por estampo, por Marco, e que ha de levar unha boa alegría cando vexe aparecer outra vez a de bolas, a de bolas. Creo que Mango está bastante entretido, chico. Si, ó, deixa estar. E a que creo que estivo moi ben foi a obra de teatro, non? Sí, fui divertidísima. É unha pena que non a puideras ver. Fito estivo realmente como un xenio. Boas. Hola. Que tal, rapaces? Que hai, Xa Couto? estou listo para expandir o negocio do Percebe Express. Papá, que vais ter? Estes dous que tiveron unha boa idea. Reparto de percebes a domicilio. Percebe Express. Unha marca que xa é miña. Vendestelle a idea a Ramón Couto, non me variste? Sí, xa ves, sí. Miña nai, t'has feito unha máquina de negociar, non é? Home, lá. Home, pois cando volva a funcionar pode que sexa unha boa idea, non?
Percebes hai nos que ir buscar toda a vida, non os poden levar a casa. Por que non? A ver. No, aí ten razón Petróleo, xa está vendo tanta comida a domicilio, Un momento, xuiz. Por que dixo antes eso de cando volva a funcionar? Porque agora non pode ser, Ramón. E por qué? Ladislao, arriando, a discreción, a discreción. Ata logiña todos, Xuiz, non esquisa eso do paro biolóxico, Sempre pode haber algo ilegal que lle de prohibir aos percebes, mira ti. A ver, quéreme explicar que é o que pasa? Que hai un paro biolóxico, Ramón, que non se poden coller percebes en 3 meses. Como? Ramón, mira unha cousa. Canto che custou o expreso ese? Ai, que o pariu. Curras!